pues esa é unha enquisa do CIS e corresponde ao CIS facer as enquisas, polo tanto, pois tomamos a enquisa como é, como unha enquisa de verdade, que é unha enquisa potente, é unha enquisa de 4.000 personas que responden non por teléfono, senón en presencia, polo tanto, unha enquisa que ten o rigor que merecen as enquisas do CIS. Dito isto, nos axuda para iniciar a campaña, pero o objetivo do Partido Popular de Galicia é humildemente pedir a confianza da xente para ter un goberno estable e para ter unha maioría holgada. Neste momento nos dan a maioría, espero desexo que ao longo da campaña podamos confirmar, en primeiro lugar, a maioría absoluta e, en segundo lugar, un incremento do número de escanos no Parlamento Galego sobre a maioría. En todo caso, ese é o objetivo do partido, ese é o meu objetivo como candidato, pero van a ser os galegos os que estén por riba das enquisas do CIS e dos objetivos dos candidatos. Serán os galegos os que o día 21 de outubro sinalen escanos ás forzas políticas que se presentan ás eleccións. E ata o 21 de outubro queda moito traballo, pero non lle oculto que empezamos ben.